As comarcas do Carballiño e o Ribeiro teñen unha vantaxe competitiva para o turismo deste verán, non hai masificacións. Así o cree o concelleiro de Cultura do Carballiño, Diego Fernández, que prepara un programa de actividades ao aire libre con aforo limitado e uso de cadeiras cuxo obxectivo é ofrecer á poboación entretemento, o tempo de contribuir á reactivación do sector da cultura, así como da hostelería e o comercio. Estes sectores agardan a axuda que dá o turismo e o regreso dos emigrantes nos seus negocios. Un turismo que este verán vais a topar algo moi distinto. Cupos para bañarse na praia, limitacións de aforos en bares e restaurantes e, sobre todo, un turismo que quererá fuxir das aglomeracións. Neste escenario, o turismo rural e en municipios máis pequenos como os nosos pode convertirse en alternativa máis demandada. Nas vilas máis pequenas hai máis tranquilidade. De logo, as nosas virtudes penso que van facer que a xente siga vindo ao Carballiño, tanto do que poda ser xente que se achegue de diferentes puntos de Galicia, como tamén no do Estado, e tamén cando se abra o espazo aéreo, seguramente virá xente de fora, que uns que emigraron e veñen todos os veráns, e outros que ao mellor se achegarán buscando tanto en España o sol como en Galicia e no Carballiño as posibilidades que ofrece a nosa gastronomía, a nosa paisaxe e tamén a nosa tranquilidade, porque o Carballiño, a pesar de ter moita vida, é un pobo que ten moita tranquilidade e moita seguridade, e dende logo, entre todos vamos a conseguir que siga sendo así.